mesmo antes de aprobarse ese Real Decreto, o Partido Popular de Galicia trouxe unha iniciativa á Comisión de Educación donde xa impulsaba precisamente que se acometeran esos cambios. O informe da CRUE, a través da Comisión Académica Sectorial, deixa claras varias cuestións. En primeiro lugar, que o modelo de 4 anos de grado máis un de máster establecido no ano 2007 está aínda en proceso de implantación e que, polo tanto, está por desenvolverse, por valorarse e por ver exactamente como son os resultados da súa aplicación. Como se pode cambiar un sistema de titulacións cando aínda non se ten implantado o modelo anterior? Me parece que facer gala dunha improvisación absolutamente irresponsable, absolutamente irresponsable. En segundo lugar, o informe da CRUE é clarísimo cando dice que establecer un sistema de titulacións onde cada universidade pode optar por ter titulacións de 3 ou 4 anos vai engadir absolutamente máis inestabilidade, máis confusión nun sistema onde van a convivir, non esquezamos, as antigas licenciaturas de 5 anos que aínda perviven no sistema universitario, os grados de 3 anos máis 2 de máster e os grados de 4 anos máis 1 de máster. É dicir, todo un auténtico galimatías que ademais é un camiño baldío, porque se cambiamos o sistema universitario anterior onde había diplomaturas de 3 anos e licenciaturas de 5, agora recuperamos pola vía dos feitos a través dun modelo que na práctica é tamén de 3 máis 2. Digamos que parece como se quixéramos evocar, devaluando as licenciaturas coas antiguas diplomaturas. Non ten ningún tipo de explicación. En terceiro lugar, e unha cuestión que, dende o punto de vista da Alternativa Galega de Esquerra, é preocupante, vai a supor un evidente incremento dos custes para os alumnos, porque os másteres, os precios alcanzan hasta os 8.000 euros, en algún caso, se pasan a ser 2 anos, serán 16.000 euros, e, polo tanto, as familias se van a ver máis abafadas do que xa están para poder finalizar unha titulación universitaria, no milagroso caso de que poda acceder a ela. Volvemos ao sistema americano, a americanización da titulación universitaria, onde os estudiantes, o 71% dos estudiantes americanos, deben préstamos aos bancos para poder pagar os seus títulos. Dende logo, ese non é o modelo que defende a Alternativa Galega de Esquerda. Nos defendemos un modelo onde se garante a equidade e o ensino de calidade, tamén no eido universitario. E hai un elemento, e xa remato, señor presidente, ten que ver claramente coas dificultades científicas e pedagóxicas que vai a ter para o sistema universitario condensar os contidos de 240 créditos, é dicir, de 4 anos, en 180, o que vai implicar, evidentemente, unha devaluación da calidade do ensino universitario que o goberno galego non debera permitir. Máis nada, que moito. Gracias, señor.